O Cima de Vilanova celebra 50 anos convertido nun centro estratégico para o sistema científico galego. O seu papel foi clave para a transformación do sector marítimo pesqueiro. Naceu en 1975 para o cultivo da ostra plana. Este centro naceu gracias á visión e ao empeño dunha persona que non pode faltar neste recordo, Luis Losada, que recolleu a idea dunhos investigadores americanos que viñeron a estudar o fitoplancton que daba riqueza a nosas rías. E non podo deixar de mencionar a Alfredo Padín, daquela patrón maior da cofradía de Vilaxoán, que tivo a xenerosidade de ceder os terreos onde hoxe se levanta este centro. E dende o seu nacemento foi medrando ata converterse nun referente internacional. O acto estivo encabezado polo presidente da Xunta, que defendeu que Galicia debe seguir apostando pola I+D+I propia a través de espazos como este. Seguir mimando estes centros que temos, que dependen da Xunta de Galicia, que son públicos e, polo tanto, son a nosa responsabilidade, e despois ter claro unha cousa, que para que isto teña continuidade, esa transferencia de coñecemento da que sempre falamos ten que ser unha realidade. E, polo tanto, o que se investiga, o que se descubre, o que se averigua, o que se estuda, despois ten que pasar o sector da sociedade ao que nos adicamos. Nestes 50 anos, o Centro de Investigacións Mariñas de Galicia suma máis de 850 comunicacións científicas, 350 publicacións especializadas e preto de 40 teses doutorais. 50 anos sendo vitais para a xestión sostible dos recursos mariños e a conservación dos nosos ecosistemas. 50 anos de colaboración coa industria pesqueira para garantir a calidade dos produtos. 50 anos de sensibilización e educación achegando concienciación social e ambiental. Neste momento conta con 35 profesionais que traballan en áreas clave como a oceanografía costeira, os recursos mariños, a acuicultura ou a patoloxía de moluscos. A actividade do CIMA leva realizando unha dobre vertente. Unha vertente investigadora, desenvolvendo sempre unha investigación orientada a lograr unha xestión racional e eficaz dos recursos mariños renovables. É unha labor formativa, como, por exemplo, a que se realiza levando a cabo a formación do personal técnico cualificado para dar asistencias ás cofradías de pescadores. O centro conta cun plan de investigación estable ata 2027 cun orzamento próximo aos 3 millóns de euros. Este, por certo, foi un dos primeiros actos da nova conselleira do Mar, logo da dimisión de Alfonso Villares. O presidente da Xunta agradeceu a súa disposición a Marta Villaverde logo dunha semana moi difícil, dixo.